Hola, bo día. Vamos a empezar con a sesión ordinaria do Pleno co primeiro asunto do orde do día, que é a aprobación se procede ás actas das sesións anteriores. Algo que decir os grupos? Aprobada por unanimidade, secretario. A aprobación se procede da proposta de modificación puntual da ordenanza fiscal reguladora da taxa por expedición de documentos. Secretario, isto, se non recordo mal, é por un tema que había con relación ás plazas de personal fijas e máis as plazas de interino, que entón... Bueno, explícate. Sí, a modificación céntrase exclusivamente en incluir dentro do feito impoñible a creación de bolsas de emprego temporal. Porque ata o de agora únicamente estaban suxeitos a taxa os procesos de persoal fixo, funcionario e laboral. Ben, algo que decir, Bloque Nacionalista Galego? A ver, con respecto ao tema dos impostos, non será o Bloque quen se declare con ideoloxía liberal, pero, bueno, de todos os xeitos, tendo presente que estamos nun concello que ten superávit, que vai a recibir unha serie de ingresos que non tiña até o de agora, tendo presente tamén a situación actual de crise de vivenda, de crise de prezos, ademais, se temos en conta que nas listas de contratación non todo o mundo, pero na súa maior parte apúntase xente que ao mellor ten unhas condicións laborais precarias. Creemos que gravar as listas de contratación a día de hoxe neste concello coa situación económica que ten non nos parece pertinente. Podemos gravar outro tipo de cousas, como as empresas madeireiras cando fan destrucción dos camiños por aí. Xa sei que hai unha ordenanza que teñen que dar unha fianza de 300 euros, pero, bueno, poderíase fiscalizar máis ese traballo que fan, porque cando vas ver o que aparece despois polos montes dá moito o que falar. Tamén as constructoras fiscalizando máis... Limítese ao que estamos falando, que é o tema da... Estou falando diso. Está falando de empresas. Se quere facer algunha pregunta, por favor, faga despois, con respecto ás empresas que veñen aquí. Pero que eu non estou facendo unha pregunta, estou dando alternativas de recadación. Entón, o Bloque vaise opor a esta taxa. Bueno, nos un pouco máis resumido, a verdade é que a xente que se ten presentado para algunha praza ou eso sí que nos ten manifestado que as taxas son un pouco elevadas. Non sei, secretario, se se adecúan a normativa, se hai un baremo de máis ou menos cantidade, etcétera, etcétera, e eso, un pouco por... O que podo dicirlle é que hai unha memoria que justifica esos importes. Non entro en máis detalle. Perfecto. Eso, bueno, a xente manifestanos eso, hai xente que se presenta porque está desempregada ou que, pois eso, é un custe de, pois eso, para presentarse a unha praza a un, pois de 80 euros, pois parecelle exagerado. Nós aí estamos un pouco de acordo en esta, e non é unha persoa, manifestáronolo en varias ocasións, incluso en, bueno, xente que se presentaba para algún tipo de obradoiro ou isto. É evidente que algunha taxa ten que existir, pero considerámola excesiva, nos vamos votar en contra. Ben, é unha proposta dos servicios administrativos, a mí parece, non é que me parece o tema dos cartos, evidentemente, como comentar, pero ás veces en outros concellos onde non se paga, pois a mí pon a plaza, presentanse 500 ou 300 ou 200, e como comprenderás, para unha plaza de interino tanta xente, corrixir os exámenes todos, iso é unha barbaridade, e lógicamente habrá que establecer, ou polo menos o que me dice aquí, e se hai alguén que por problemas de diñeiro non se pode presentar, polo menos desde o Concello de Abegondo, financianselle ao 100% desde os servicios sociais. O digo para vostedes, e máis para o do Bloque que dice que aquí gravamos os que menos teñen. Bueno, pois, se algún, por razóns económicas, non pode presentar esa solicitude, que pase polos servicios sociais e ao 100% financiaselle a taxa. Por lo tanto, en este caso... en este caso concreto, digo... Bueno, pois entonces, por non gravamos aos que menos teñen. Digo que
os que teñan menos por culpa de que non poidan pagar nestes momentos, e que xa que dice que recaudamos, temos moitos recaudación, por certo, gracias á insistencia do alcalde de Abegondo, temos esa recaudación da AP9, casi 600.000 euros, que levou moitos anos con este asunto, pois, bueno, creo que vai ser un beneficio para o Concello, para o Goberno que haxa hoxe, e os que haxa mañán tamén, que van a ter eses cartos a maiores. Dicirvos que, efectivamente, insisto, tanto nun caso como no outro, é unha proposta que hai da Secretaría e dos servizos administrativos. Vamos a dar o ok a isto, vos podervos opoñer, tedes todo o dereito do mundo, pero que saibades, polo que decía desde o tema de, por culpa de falta de recursos económicos, aquel que o teña, que pase polos servicios sociais e vais a poder presentar o examen exactamente igual que aquel que ten máis poder económico. Votos desta proposta en contra? Votos, abstencións ninguna? Votos a favor? Seguinte asunto, aprobación se procede da elección de xuiz de paz do Concello de Abegondo. Se presentaron unha para a xuez, como é? Presentouse só unha solicitude para a xuiz, que é José Manuel Rodríguez Barbeito, e sustituto tamén presentouse unha solicitude que é Demetrio Calviño Méndez, que, polo que teño entendido, son as persoas que están. Bloque Nacionalista Galego? Nos vamos a abster neste punto. Partido Socialista? Nos, bueno, coñecendo a José Manuel e a súa labor, pois eso, non temos nada en contra ao revés, exerceu a función coa mellor e máxima responsabilidade e dedicación posible, o sea que vámonos a abster tamén neste punto. Votos en contra desta proposta. Bueno, esta proposta, isto non é unha proposta de solicitudes que se presentan, non é unha proposta da alcaldía, é unha presentadose... Además, solo se presentó creo. Claro. A favor de aprobación se procede de... Non, perdón. A elección de xuiz de paz a máis sustituto. En contra? Abstencións? Votos a favor? 7. Aprobación se procede da moción presentada por BNG, moción de apoio ao pobo palestino de emerxencia de exixencia do fin do xenocidio a mans do goberno israelí. Bueno, traemos unha destas mocións que tanto lle gusta ao noso alcalde, porque o noso alcalde, para el, o mundo acaba en San Bartolomé, que, por certo, de Montouto, non de Folgoso. Entón, a nosa exposición de motivos é a seguinte. Nos últimos meses estamos a vivir unha nova escalada nun vello conflicto bélico, agravado nestas últimas semanas polos ataques de Israel ao Líbano, con desaloxos, bombardeos e centos de mortos e desprezados. Palestina sofre, desde hai 75 anos, unha brutal ocupación baixo un sistema de apartheid en que Israel incumpliu reiteradamente as resolucións da ONU. Durante estas décadas, Israel non só impediu a existencia dun Estado palestino, senón que ocupou os seus territorios, aproximadamente o 70% do territorio palestino desde 1948, por medio de asentamentos de colonos declarados ilegais polo Consello de Seguridade da ONU. Someteu a súa poboación a todo tipo de vexacións e malos tratos, asasinou líderes políticos palestinos, encarcerou a milleiros de persoas de xeito extrajudicial, levantou un muro de vergoña, lanzou ataques con milleiros de víctimas mortais e impuxo un brutal bloqueo a Gaza. A comunidade internacional, sen excepción, debe condenar enérxica e categóricamente o ataque masivo que o Estado de Israel ordenou contra Gaza e o xenocidio que está perpetrando contra o pobo palestino. 41.000 mortos palestinos até o momento. Case 100.000 feridos. Máis de 10.000 persoas desaparecidas baixo os refugallos que deixan os constantes bombardeos detrás destas cifras agóchanse. Civís, mulleres, nenos e nenas. Se un ou unha entra nas novas da ONU, verá que o Comité dos Dereitos do Neno di que Israel matou a máis nenos que homes e mulleres. Se isto non é un exterminio, que o é. Tamén di que as violacións masivas prácticamente non teñen precedentes na historia. Son víctimas dunha limpeza étnica perpetrada polo Estado de Israel.
Os bombardeos masivos, os cortes de suministración básicos como a luz, a auga potável, os alimentos e medicamentos son elementos dunha política de asedio xenocida que agravan a xa de por sí durísima situación provocada polo bloqueo de Gaza desde o ano 2007. Máis de 2,3 millóns de persoas que xa vivían confinadas en 365 km cadrados, unha extensión mesmo inferior á do concello de Vilalba. Nunhas condicións económicas e sociais deplorables, agora fano nunhas condicións infrahumanas. A isto último temos que engadir a imposibilidade de entregarmos axuda humanitaria debido ao bloqueo imposto polo goberno sionista de Israel, como ben denuncian varias ONGs, entre elas Médicos Sen Fronteiras, Consello Noruegués para os Refuxados, Save the Children, Médicos do Mundo. Cando un Estado arrasa o 60% das vivendas, destrue o 85% das escolas, o 65% das estradas, despraza forzosamente a máis do 80% da poboación, impide a entrada de auga, de enerxía, de medicamentos, de axuda humanitaria, estamos claramente diante dun exterminio, dun xenocidio. Como ben dixemos anteriormente, ata este momento, segundo Nacións Unidas, van máis de 41.000 civis asasinados, dos cales a maioría son mulleres e crianzas, coa arrepiante cifra de máis de 14.000 crianzas mortas, máis que toda a poboación de Abegón de Carral xuntas. A isto hai que engadirlle que o movimento de persoas é inseguro, é restringido grazas ao réxime sionista que vulnera sistemáticamente todo o recollido na Carta de Dereitos Humanos. Non atende ás resolucións do Consello de Seguridade das Nacións Unidas. Ademais desto, Israel incumpre coa Carta de Dereitos Humanos. Non atende ás resolucións do Consello. Segundo datos da ONU, antes do conflicto, entraban en Gaza 500 camións de axuda humanitaria. Agora o promedio diario é de menos de 161 por día. Temos máis de 111 xornalistas mortos, máis de 196 voluntarios mortos. En decembro de 2023, Sudáfrica denuncia a Israel diante da Corte Penal Institucional por xenocidio. Apoian esta denuncia Bangladesh, Bolivia, África Oriental, Comores e Djibouti. Súmanse máis tarde Exipto, Colombia, Cuba, Brasil e 60 países máis. Hoxe respaldan a Corte Penal Internacional Francia, Alemanha, España e día a día súmanse máis países. Por canto antecede, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Exixir o embargo de armas e a rotura das relacións con Israel por parte do Goberno do Estado español e da Unión Europea. Exixir á Corte Penal Internacional que xulgue o presidente Netanyahu e o resto do goberno de Israel polo exterminio planificado do pobo palestino. Exixir a apertura de corredores humanitarios e o cese do fogo permanente en Gaza e Cisxordania, así como dos ataques a Siria e ao Líbano. Exixir ao Goberno do Estado e á Xunta de Galiza o envío urxente de material humanitario a Gaza. Exixir ao Goberno español e a todos os países da Unión Europea o recoñecemento de Palestina como Estado e todos os seus dereitos. Facultar á alcaldía e á concelleira e concelleiro a quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Vamos a ver, señor concelleiro, eu pregolle que, por favor, e que sea a última vez que o fai, que nas mocións que presenta se limite a leelas as que presenta, non despois empece a dicir máis texto do que aparece aquí na Secretaría, moitísimo máis texto. Eu que vostede se quere lucir por unha cuestión non relacionada co Concello, alá vostede, e máis o grupo que vostede representa, que defenda a Palestina ou a Hamas ou a Maduro. Por mí pode defender o que lle dé a gana. Pero, home, de calquera forma, cando presente unha moción, por favor, lle rogo que a moción que presente sexa a que lee no pleno, non que aumente despois máis texto do que aparece na Secretaría. De acordo? Ten a palabra o PSOE. Nos vamos a absternos neste punto. Realmente non temos responsabilidade nin capacidade para poder modificar feitos deste tipo a nivel internacional. Entonces, creo que non nos corresponde un pouco aprobar, dar o parabén á moción e tampouco temos a información
necesaria para poder aprobala ou rexeitala. De feito, consideramos, xa deixamos de manifesto en outras ocasións, que todas as que sean mocións que non repercutan pois case ao 100% no noso Concello, non as vamos a apoiar. Con respecto ao Grupo Municipal do Partido Popular, vou dicir unha cousa. Vamos a ver, mire, eu non sei quen ten razón neste caso, porque nin o estudiei, nin tampouco a miña función, a historia de Palestina, a historia de Israel, non é nosa función aquí como Concello, nin tampouco de defender se son mellores israelitas ou a banda terrorista de Hamas, ou se son mellores Maduro ou os que están na oposición. Non é unha función nosa. Evidentemente, o Bloque como partido, e vostede como correveidile del, pois trae aquí o que considere oportuno, e se quere poñer do lado de Hamas pode, se quere poñer do lado de Maduro, como fixo o Bloque, pareceme perfecto. Eu non vou entrar nesa historia, cada un pode facer nun pleno o que lle estime oportuno. E vostede, se quere facer de correveidile dun grupo político, fago. Eu non o fago ao que represento, pero vostede está no seu dereito de poder facelo a donde considere oportuno. Ahora, creo que se engaña de traer isto aquí, porque eu creo que hai cousas bastante máis importantes das que falar nun Concello que, en este caso, a política do Bloque a nivel galego. Eu, con todos os meus respetos, vostede, se quere facer seguidismo do partido político ao que represente, alá vostede, pero, bueno, un pouco de respeto aos cidadáns de Abegondo, que eu creo que nesta historia non creo que teña moito que estén pensando, e se pensa o Bloque que o faga chegar a onde ten que facer chegar, e me parece moi ben. Eu creo que foi unha concelleira, unha eurodiputada do Bloque, dixo que estaba de acordo con Maduro. Bueno, pois moi ben, que están máis de acordo con Hamas que con israelitas. Pois estupendo. Eu, como comprenderá, non vou entrar, nin sei se teñen máis razón os israelitas, nin as bandas terroristas. A mí, eso, como comprenderá, é un problema seu, e máis un problema do Bloque. Iba a dicir algo para defender a súa... Por favor, moi breve. Creo que bastante lle permitimos continuar con un texto que non tiña presentado. Eu só vou dicir unha cousa. Ainda que a postura do Bloque sea a postura de Blan García Roel é exactamente a mesma. E non é porque sexa a postura do Bloque. Eu, cando viñen á política porque non quero que os demais fagan política por min. Eu entendo que vostede non queira debatir estes casos. Agora, eu son dos que penso que un grao de area vai facendo unha montaña. É dicir, se desde distintas institucións chegan as queixas sobre isto que está pasando, as cousas cambian. Porque os movimentos sociais cambian as realidades. Eu entendo que vostede viva na súa illa no medio mar, que é Abegondo, pero, bueno, eu tamén llevou se me permite, a lerlle un texto. Este texto atribuíuselle a Bertolt Brecht, o dramaturgo e poeta alemán, pero non é de Bertolt Brecht, de Martin Neumeyer. Por acá non lo conte, eu esas historias... Era un pastor luterano anticomunista que foi filonazi e despois cambiou a súa postura, que fixo este texto que todos coñecemos e que está en Nova Inglaterra no monumento contra o Holocausto, que di: primeiro viñeron buscar os comunistas e non dixen nada porque non era comunista. Despois viñeron polos xudeus e non dixen nada porque non era xudeo. Logo despois viñeron polos sindicalistas e non dixen nada porque non era sindicalista. Despois viñeron polos católicos e non dixen nada porque eu era protestante. Despois viñeron por min, mas para entón xa non quedaba ninguén que dixera nadie. Vamos a ver, Blandino, por respeto a súa persoa, permitinlle dicir todas esas cuestións que xa as traía preparadas, que evidentemente parece moi ben para enseñarnos un pouco de cultura. Non é necesario, de verdade, eu polo menos a miña intención non é saber desas cousas. Vostede pode facer o que estime oportuno con respecto a si está convencido de que é mellor jamás que os israelitas, ou que si Maduro ten máis razón que os outros. Eu podese colocar do sitio que considere oportuno. O único que estou dicindo é que eu xa non veñen mocións de ningún outro grupo político máis que o seu, pero as mocións que non tiñan nada que ver con Abegondo, vamos a rexeitar todas, pero todas, entendeume ben? Por lo tanto, pode seguir traendo as que queira, como se quere falar de Ucrania, de Putin, a máis do que queira, é dicir, se quere ir a Cuba ou onde lle dé a gana, ou a Corea do Norte con Kim Jong, ou apoialo a él, que pode ir sin problema ningún. A ver se nos entendemos. A mellor, tamén lle vou dicir unha cousa, non me volva a falar
tampouco, daquela con todos os meus respetos, dos movimentos, ao mellor que está defendendo vostede de igualdade entre as persoas, porque os palestinos, as súas señoras non lles deixan moita liberdade, e que ali tampouco pode ser LGTBI, pero, bueno, vostede pode defender o que considere oportuno. Eso, evidentemente, as contradicións súas a masas do bloque son súas a más do bloque. Así tamén yo digo claramente. A partir de aí, vostede siga defendendo o que queira. Nós vámonos a opoñer. Pois levan vivos os palestinos e máis os árabes moitos anos, mas siguen maltratando as mulleres, e siguen vivos moitos anos. Pero vostede sigue os defendendo. Que quere que lle diga? É dicir, da mesma maneira que hai unhas cousas e as outras. Con respecto a esta moción, votos a favor, abstencións, votos en contra. A aprobación dese procede da moción presentada polo BNG a moción para implementar un proxecto integral de reparación, sinalización e mellora da seguridade na rede viaria de Cullergondo e Xuanzo. Prégolle que, home, vamos a ver, se lle temos que escoitar todas esas letanías que ten con respecto á historia, que se luza, non debe de ter que nos escoite por aí adiante. Pero, por favor, se quere falar algo de Xuanzo e de Cullergondo, diga, pois quero as melloras e vaya ao grano en vez de ler toda esa retaíra, porque senón vamos a ter que facer unha ordenanza limitando o tempo, porque ten vostede máis tempo que todos os demais concelleiros xuntos. Que todos xuntos, Voulle dicir unha cousa, señor alcalde. Mire, o pleno do 11 do 12 de 2023 dura 36 minutos. O pleno do 8 do 2 de 2024 dura 40 minutos. O pleno do 15 do 4 de 2024 dura 1 hora e 24 minutos. O pleno do 13 do 5 de 2024 dura 6 minutos. Váyase á moción, por favor, repítolle outra vez. Ese que duran 30 minutos, 26 falamos vostede. E os outros 4 os demais. Por favor, insisto, que limítese, sea consecuente ao mesmo tempo, deixonos a nós un pouco de... Home, aguantámoslo, temos paciencia con usted, pero de calquera forma, todos, entenda que, por favor, home, temos máis cousas. Evidentemente, toda a retaíla que vostede quere poñer, toda a letanía que quere poñer, pois pareceme moi ben, pero evidentemente vai ao grano e digo o que quere. Entendo eu que o Bloque poderá expoñer as mocións como considere permanente. Tamén lle digo aos meus compañeiros... Xa aprobaremos unha ordenanza onde limitemos o tempo de cada concejal e xa está. Porque é que, estou explicando, fala vostede solo, as demais persoas, eu creo que se escoita, ben ve que falamos o xusto e imprescindible. Se quere seguir dándonos esa murga, siga vostede dándonos a murga, habrá que limitar o tempo a todos os concelleiros, digo eu, porque senón podemos botar aquí 2 días enteiros falando, se todos falamos o que fala vostede. Digo eu, pero bueno. Para todas e todos é ben sabido que unha das grandes apostas do Bloque Nacionalista Galego é a implementación de plans para mellorar os servizos públicos, xa sexan infraestructuras, servizos educativos, culturais, sociosanitarios, asistenciais, patrimoniais, etc. Creemos firmemente dende o BNG que cantos máis servizos públicos e de maior calidade se acheguen á veciñanza, máis estaremos traballando por crear sociedades xustas e igualitarias, onde se reduzan dun xeito drástico as desigualdades. O feito de teren uns bons servizos públicos no rural contribúe a fixar poboación e impedir o despoboamento, que hoxe en día se presenta como unha das grandes debilidades que ten a sociedade galega. Queda ben claro que unha boa rede de servizos públicos, ben administrados, pensados para os territorios, onde se ofertan e tendo presente as diversas características da sociedade actual, é un alicerce básico xunto con outros para mantermos a sociedade de benestar actual. As institucións públicas, ben sexan estatais, autonómicas ou locais, teñen o deber de manter, mellorar e administrar do mellor xeito posível estes servizos que a cidadanía, nun gran esforzo de colaboración e solidaridade, decidiu crear para darlle resposta a unha serie de necesidades que presentaba a sociedade e que permitía un maior acceso social e unha reducción da desigualdade. Neste contexto, debullado até o momento, é no que o BNG presenta esta moción que non é máis que o froito do contacto diario coa veciñanza e das inquedanzas que nos trasladan. É tamén o resultado dunha observación empírica sobre o terreo de todas as queixas que os veciños e veciñas de Cullergondo e do seu rueiro Xuanzo nos achegan. O certo e verdade é que a parroquia de Cullergondo
e do seu Rueiro Xoanzo presentan importantes deficiencias a nivel estructural se atendemos á rede viaria destas entidades de poboación. Unha rede de estradas que, polas características que presenta Cullergondo e Xoanzo, na súa maior parte de titularidade municipal. As razóns polas que o BNG de Abegondo considera necesario deseñar un plan integral de reparación, sinalización e mellora de seguridade viaria de Cullergondo e Xoanzo son moi diversas, pero falaremos de cuestións como: a maior parte das estradas son de titularidade municipal, polo que non sería necesario implicar outras administracións, alén da local, para o deseño do plan de mellora. A parroquia de Cullergondo, xunto co Rueiro Xoanzo, presenta unhas características peculiares a respecto de outras parroquias do concello pola súa ubicación. Falamos de isolamento, de núcleos poboacionais moi marcados, de que case non discurren estradas de outras entidades que non sexa a local. Apreciamos que é unha parroquia, a diferenza de outras, que carece case por completo de beirarrúas ou sendas peonís. Alén do anterior, a maior parte das relacións interpersonais que se desenvolven nos núcleos de poboacións antes mencionados teñen lugar no veciño concello de Oza-Cesuras. Cando nos desplazamos en coche por Cullergondo, Xoanzo, observamos unha manchea de cousas que, ao noso entender, se deberían recoller no plan de mellora para darlle unha atinada e pronta solución. Empezando pola estrada que vai de Presedo a Xoanzo, atopamos no inicio da mesma un pésimo firme con numerosas fochancas. Ben é certo que máis adiante a estrada xa presenta un firme novo de aglomerado, mas este carece de sinais tanto horizontais como verticais. De igual xeito, non se sinalan as curvas perigosas, non temos as beiras da estrada pintadas, etc. Cando chegamos a Xoanzo, o primeiro que nos chama a atención é a ausencia da sinal de stop, algo que se repite na maior parte dos cruces de Cullergondo e Xoanzo. Centrándonos agora nas dúas estradas que baixan de Xoanzo a Cullergondo, a realidade que atopamos é que unha delas foi recentemente asfaltada, pero, como acontecía anteriormente, non ten ninguna sinalización vertical nin horizontal. Non hai stop nos cruces, nin espellos nas incorporacións, de pouca visibilidade. A sinalización de curvas perigosas é inexistente e as beiras do río non teñen quitamedos que impidan que os coches acaben no leito do Mero. O firme, recentemente posto, non ten pintado perimetral. A outra estrada que baixa a Cullergondo está chea de fochancas, o firme é pésimo, as curvas teñen pouca visibilidade, están sin sinalizar, outra vez a ausencia do sinal de stop, non hai sinal de preferencia de paso por riba da ponte onde non caben dous coches e, ademais, a ausencia de quitamedos. Unha vez que chegamos ao núcleo de Cullergondo, a realidade é testana e atopamos máis do mesmo. Estradas sin pintar e sin sinalizar, non hai sinais de stop, a estrada principal de Cullergondo que vai para a parroquia de Carres non presenta un moi claro borrado da sinalización horizontal. No centro da aldea e no souto da Cubela o firme das estradas está nun estado pésimo de conservación, apenas hai beirarrúas ou paseos peonís que melloren a seguridade viaria, máis unha vez falta de espellos nos cruces de pouca visibilidade, necesitas unha mellora na iluminación en algunhas zonas en prol da seguridade. Queda máis que evidenciado a necesidade de artellar un plan de mellora nas infraestructuras viarias dos núcleos de poboación anteriormente tratados, non só para axudar a desenvolver o rural e tentar fixar poboación, senón para mellorar a seguridade das nosas estradas, tanto para peóns como para vehículos, paliar na medida do posible o illamento que sofren as poboacións de Cullergondo e Xoanzo a respecto do resto dos concellos e tamén delas mesmas. En canto antecede, o Grupo Municipal do BNG de Abegondo solicita do Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Instar a equipa de goberno do Concello de Abegondo a realizar un proxecto integral de reparación, sinalización e mellora da seguridade na rede viaria en Cullergondo e Xoanzo que recolla actualización da sinalización vertical e horizontal, medidas que aumenten a seguridade, espellos, sinalización, quitamedos, melloras no firme de todas as estradas de titularidade municipal, creación de beirarrúas e sendas peonís, melloras na iluminación para aumentar a seguridade e o aforro enerxético, aproveitar para iniciar un deseño dun circuito de vías ciclables. 2. Facultar á Alcaldía e a Concelleira e Concelleiro en quer delegar tomar as medidas que sexan necesarias para cumplir estes acordos. E ben, Partido Socialista. A miña pregunta para a votación é hai algunha actuación pendente a executar? Home, eu que recorde, creo que na entrada de Presedo, que se refería, por exemplo, a carretera que une Presedo con Xoanzo, si xa está aprobado, máis financiado. Non sei se é un plan de obras e servicios, non sei que. E hai máis, tamén.
Nos vemos unha necesidade real de poder mellorar a sinalización, sobre todo a sinalización hoxe en día. Entendemos que na parte que está o río, que aí me imagino que habrá que Augas de Galicia terá algo que dicir ou algo que teñamos que facer, polo tanto, o noso voto vai a ser a favor, vemos unha necesidade real de executar aí este tipo de sinalización, sobre todo. Moi ben, eu teño que decirvos o seguinte, vamos a ver, mire, de primeiro, desigualdade en Xuanzo e Cullergondo, con todos os meus respetos, tanto Xuanzo como Cullergondo, foron os primeiros en ter un alumbrado integral en todo o concello, que hai todavía parroquias e lugares que non o teñen. Son dos primeiros en ter un saneamiento e máis agua potable en todo Cullergondo, mas en todo Xuanzo, que hai moitas parroquias que non o teñen. Como comprenderá, a desigualdade faiseme un pouco difícil de entendela neste caso. Por suposto que non a entendo ao que se refiere vostede. Por exemplo, en Montouto non hai, por poñerlle unha parroquia, non hai nin en todos os lados auga potable e tampouco hai saneamento. Aquí sí, é dicir, a desigualdade ten unha maneira un tanto curiosa, ou tedes unha maneira un tanto curiosa de vela. Por lo tanto, dicilo así por encima, de que saiba, de calquera forma, que cando ali hai unha asociación de veciños, coa cual, ao mellor igual, algún representante non ten boa relación, que lle dice isto, pois non ten boa relación con ela, simplemente dicir que a asociación de veciños, cando ten algún problema, non lo traslada, e nós, evidentemente, tamén cumprimos coa asociación de veciños, como é normal, porque a veciñanza organízase e hai que tela sempre presente. Bueno, e o último, home, eu non quería dicirlo, pero, bueno, cando vai a vostede a Xuanza, se o trata de rueiro, non sei que lles vai a parecer, pero, bueno, se é cousa súa, de chamalo. Por lo tanto, este grupo, evidentemente, non se vai a opoñer á súa proposta, nin ao apoio que ten do Partido Socialista, pero, como ben saben vostedes, están gobernando na Diputación, e o único que lles pide, nos vámonos a abster, de que preparen un plan nese sentido, e nós, encantados de vida, e de executalo. Xa o dixen en máis ocasións, nós procuramos en todo o municipio repartir dentro do posible e dentro do bon entender dos nosos técnicos cando falamos de arranxo de camiños e máis beirarrúas e incluso saneamento, fiámonos dos técnicos e das necesidades, non obstante, non deixamos de reconocer que hai eivas en Cullergondo e Xuanzo, pero como vostedes son os que o piden, pois, bueno, teñen un goberno da Diputación que ten fondos con unha subvención nominativa que se dan en moitos ayuntamientos aos grupos municipales, encantado da vida de poñelo en marcha, e efectivamente describiu moi ben todas as eivas que hai en Cullergondo, diso pode trasladar ao seu grupo na Diputación, acompañado do Partido Socialista, e automáticamente nos aquí non teríamos, como se o queren executar desde a Diputación, non temos problema ningún, porque, mentras tanto, vamos a intentar ser o máis xustos e solidarios posible en todas as parroquias para que poidan ter os mesmos servicios. Cullergondo e Xuanzo, evidentemente, non están ben, pero, como comprenderá, teñen auga, saneamento e alumbrado integral que non o teñen o resto das parroquias. Por lo tanto, evidentemente, nós vamos seguir que a nosa política, pero, bueno, vostedes poden intentar premiar a unha determinada parroquia, nos intentaremos ao resto do municipio solidariamente tratarlo por igual, pero se queren tratar especial a Cullergondo e Xuanzo, nos estamos abertos, nos vamos a abster e apoiamos a súa moción con esa consideración de que, evidentemente, xa que vostede o reclama, pois que o leve ali a Diputación e que o... Non, perdone, usted expuxo que tiña que expoñer. Perfecto. Bueno, pois eu estou dicindo que estou dicindo con respecto á súa proposta. Non ten a palabra. Votos a favor perdón, votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Seguinte asunto, moción que é a aprobación se procede da moción presentada por BNG, moción de posta en valor, sinalización, divulgación e investigación dos xacementos da minería galaico-romana que se atopa no concello de Abegondo. Ten a palabra. Os poderes públicos garantirán a conservación e promoverán o enriquecemento do patrimonio histórico, cultural e artístico dos povos de España e dos bens que integran calquera que sexa o seu réxime xurídico e a súa titularidade.
a lei penal sancionará os atentados contra este patrimonio. Este parágrafo corresponde ao artículo 46 do título primeiro dos Dereitos e Deberes Fundamentais, capítulo 3 dos principios reitores da política social e económica que se recolle na Constitución do Estado español. Desenvolverase posteriormente no artigo 27.18 do Estatuto de Autonomía de Galiza. Tendo presente todo o recollido anteriormente, o BNG de Abegondo ve moi clara a importancia da recuperación, rehabilitación, restauración, posta en valor e mantemento de todo o patrimonio cultural, arquitectónico, artístico, medioambiental que nos caracteriza como pobo e que mostra a nosa evolución como sociedade. Nas nosas mans está que toda esta herdanza patrimonial que nos deron os devanceiros se manteña nas mellores condicións para que as galegas e galegos que veñen despois de nós entendan de onde veñen, a onde pertencen e cara a onde van. Certo é que somos un país cunha gran riqueza patrimonial que testemunha o antiga que é a nosa sociedade, cando se desenvolveu ao longo da historia e cal foi o seu papel nesta. Desde o Bloque Nacionalista Galego pensamos que unha sociedade que coida do seu patrimonio, xa sexa cultural ou arquitectónico, artístico ou literario, paisaxístico ou ambiental, é ao fin unha sociedade moderna, preocupada polo país e implicada no seu desenvolvemento. Neste contexto de defensa e recuperación do esquecemento e posta en valor da historia e patrimonio das nosas terras é no que se encadra esta moción que hoxe presenta o BNG. A nosa proposta ven apoiada científicamente polo estudo que realizou Samuel Nión Álvarez titulado Minería Antiga no noroeste de Galiza, xestión hidráulica e tipos de explotación. Como xa sei que o alcalde me vai a preguntar quen é Samuel Nión Álvarez, sí que o vai a preguntar. Entón, voulle dicir quen é Samuel Nión Álvarez. Por certo, saltei parte da moción para que o sepa. Gracias, don Blandino. Voulle dicir, licenciouse en Historia en 2014 e pasou a formar parte do Departamento de Historia no Centro de Investigación Universitario das Paisaxes Atlánticas Culturais na área de Arqueoloxía, onde ten máis de 15 publicacións. A súa tese de doutoramento é La prehistoria en el territorio ártabro, organización social e estructura territorial do 2021. Formou parte do CSIC na Universidade de Santiago e Vigo. Ten sobre as súas costas máis de 20 conferencias e publica no Xornal de Arqueoloxía de Cambridge, no Xornal de Arqueoloxía e Ciencia e dirixiu máis de 10 intervencións arqueolóxicas. E o máis importante, estivo nas catas arqueolóxicas que en 2017 e 2018 se fixeron por esta zona, onde se descubriu, entre outras cousas, o Castro de Horto que está no medio do pantano. Este texto científico insírese nas actas das 11ª xornadas de jóvenes en investigación arqueolóxica que tiveron lugar en Tarragona do 9 ao 12 de maio de 2018 e que promovía o Institut Català de Arqueoloxía Clásica. Neste estudo descubrimos que o espazo onde se asenta territorialmente o Concello de Abegondo é unha das zonas de extracción aurífera galaico-romana máis importantes do noroeste de Galicia. De feito, é no territorio lindeiro entre o Concello de Abegondo e de Carral onde se asenta a maior explotación mineira do norte galaico, cartografada ata o momento. Falamos de Monte Lourido na parroquia de Sarandós, explotación mineira de 12 hectáreas a ceo aberto caracterizada pola corta en arroio e dicer. Prodúcese un ensanchamento de regos e un avance lateral das canles de evacuación hidráulica. Neste monte, que etimolóxicamente fai referencia á presencia ou abundancia de loureiros, aparece no recente pexón do Concello de Abegondo como zona de especial protección arqueolóxica e a día de hoxe presenta usos forestais e recentemente unha parte dele está dedicado a tareas hortofroiteiras. Neste mesmo estudo, en la zona referenciada do curso do Alto Barcés, con filóns de cuarzo ordovícico da era paleozoica, insírese outra serie de explotacións mineiras no noso territorio que recolle Samuel Nión. Como de menor entidade que a anterior, máis que dende a perspectiva histórico-arqueolóxica, presentan grande importancia para o coñecemento da época galaico-romana no Concello de Abegondo e, por extensión, no Golfo Ártabro. Atendemos, entón, a restos como as minas de Titín, que son de tipo de rego canle, con depósito de sedimentos asociados. No espazo que ocupan estas minas podes engadir algún elemento non catalogado
pero si identificado ao nor-noreste e tamén ao oeste. De igual xeito, tamén documentaron outro rego canle a carón da autoestrada. Covas de Bea, tamén de rego canle, a ceo aberto, máis comentada por regos de galería e subterránea, onde se documentaron achados de olería romana. Xa fora do estudo que adoptamos como guía, temos que dicer que se atopan abondas referencias bibliográficas sobre a presenza da minoría galaico-romana no territorio abegondés, e que se circunscribe maioritariamente ás terras altas do noso concello, Bizoño, Montouto, Folgoso, Sarandóns. Hai referencias de minas de auga, covas, e mesmo a tradición oral fala de covas de mouras e mouros, figuras mitolóxicas galegas ben coñecidas no subconsciente popular. Achegándonos a esta última acepción que marca a tradición popular, encontramos asentamentos mineiros non catalogados por patrimonio nin polo propio concello, pero sí coñecidos e ubicados polos veciños e veciñas, que viven preto deste asentamento mineiro de galería que recentemente foi tapado con entullo polos propietarios da finca, xa que descoñecían a importancia do mesmo. Tan só sabían da literatura e as lendas populares que rodeaban estas covas ou minas de Fraga de Montouto. Asentamento de galería, hoxe tapado, pero que pode ser recuperado e estudado, coñecidas na tradición oral de Abegondo, porque se di que están comunicadas subterráneamente co asentamento arqueolóxico da Cruz de Beira. Conta a lenda que, dende a Cruz de Beira, os mouros levaban os cabalos a beber a fraga. Esta lenda recóllese na revista Esculca, órgano da Sociedade Cultural Museo das Mariñas, dos Frades, número 5 de 1998. Por canto antecede, atendendo a toda a información que achegamos até o momento e considerando que os estudios bibliográficos e a bibliografía consultada ten un claro espírito científico e, alén diso, tendo presente que moitas das explotacións nomeadas neste documento están documentadas tanto en patrimonio como no propio Pexón, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita do Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Exixirlle a Patrimonio da Xunta de Galiza unha catalogación e estudo riguroso das explotacións mineiras galaico-romanas que poidese existir no noso concello. Colaborar dende a entidade municipal para facilitar, promover e rexistrar e poñer en valor todo o patrimonio catalogado, así como solicitarlle a Patrimonio catas arqueolóxicas para destapar e dar a coñecer toda a riqueza arqueolóxica, arquitectónica e cultural oculta en Abegondo. Terceiro, atendendo aos distintos estudos que o Concello proceda á sinalización das explotacións mineiras galaico-romanas, que temos e que faga unha campaña de difusión e valorización das mesmas para, deste xeito, podermos mantelas sen que sufran espolio ou actuacións urbanísticas fora da legislación. Instar a equipa de goberno que os orzamentos municipais inclúan partidas que vayan destinadas á conservación, mantemento, difusión e sensibilización do patrimonio e a historia do noso concello, non só como algo meramente cultural e didáctico, senón tamén como acicate económico e turístico. E quinto, facultar á alcaldía e a concelleira e concelleiro en quer delegar tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. O Partido Socialista, con respecto a esta moción, ten algo que decir? Sí, nos consideramos, como xa deixamos de manifesto en reiteradas ocasións, que máis que investigar ou divulgar novos elementos históricos, que sería ideal que houbera un programa municipal de conservación e restauración do patrimonio que está ahora mismo descuberto. É dicir, existen innumerables moiños, pombais, elementos patrimoniais que creo que se deben de ter máis en conta que ao mellor empezar un programa deste tipo un pouco de cero. É dicir, é unha actuación extremadamente complexa para o noso punto de velo, pero, bueno, temos que ver un pouco o equipo de goberno que posibilidades reales ve para facelo ou non facelo, ou leválo adiante ou non facelo. Insistimos en eso, en que sí que nos gustaría que houbera un programa municipal de conservación do patrimonio existente e de restauración, que sí que creo que é algo moi demandado tamén entre os veciños. Eu non escoitei o sentido do seu voto, pero o meu pensar vai moi parecido, o pensar do noso grupo vai moi parecido ao seu. Evidentemente que primeiro vamos a restaurar ou a intentar conservar o que temos, en algún caso pedir as axudas convenientes, como puxemos co Castro de Cerneda, que non se continuou porque non houve máis axudas, pero que deberíamos de continuar con eles. Home, vostede que é un home tan docto, decirlle que o Castro de Horto non está no medio do pantano. O Castro de Horto
está fora do pantano. Digo yo porque eu tamén somos coñecedores da cultura, máis do que hai no noso concello. Decirlle que non está no medio do pantano. Non é o Castro de Horto que está catalogado, é un novo castro que apareceu na illa que hai no medio do pantano. Perdón, eu entendín o Castro de Horto, non entendín o novo Castro de Horto. Lea a prensa de 2018. No, home, eu... Vale, de acordo, perdón, ten vostede razón. Efectivamente, bueno, pois sinto ter que dicirlle que o Castro de Horto está fora do pantano, pero entón, cando se faga referencia ao Castro da Illa de Horto, pois debería decir Castro da Illa de Horto, o novo Castro de Horto. O digo para que sexa fiel á cultura abegondesa. Home, os nosos devanceiros non creo que estuveran moi contentos cas minas, pero, bueno, se vostede considera que sí, eu creo que máis ben estarían un pouco descontentos os nosos devanceiros de ter que ir traballar a elas, pero, bueno, se vostede considera que os nosos devanceiros están contentos, a mí parece moi ben. Mire vostede, eu suxírolle de que efectivamente me parece moi ben que todas as cousas que vostede presenta, igual que o dos israelitas, mas todas as cousas que son cousas moi interesantes, creo que aos veciños ou á veciñanza, como dice vostede, do noso concello, me creo que lle interesa máis o que antes mencionaba vostede de que haxa bons camiños, boas aceras, bons servicios, antes que isto, pero se vostede ten moito interese, o único que podemos facerlle é, se os demais compañeros están de acordo, é subvencionarlle un libro que parece que vostede ten moito interés en toda a arqueoloxía, mas todo o patrimonio histórico do Concello, eu financiáballo, axudámoslle para que vostede escriba un libro sobre todo eso, que xa vexo moi interesado nese asunto. A veciñanza de Abegondo xa opina cando hai eleccións. Votos a favor desta moción? Abstencións? Votos en contra? Por lo tanto, rexeitase. Seguinte punto da orden do día, dación, primeiro, decretos da alcaldía. Daros o conocimento dos decretos da alcaldía. Dación de conta da renuncia do cargo de concelleiro don Jesús García Núñez. Creo que presentou a renuncia e vostede comprobou de que efectivamente quería renunciar, por lo tanto, o único que se fai é solicitar a Xunta Electoral Central. Sí, dase conta desto ante o Pleno e a continuación solicitarase a oportuna credencial á Xunta Electoral Central para o seguinte da lista. Moi ben. Dación de conta da información trimestral do segundo trimestre 2024. Sí, se remitió por la plataforma autoriza la información trimestral relativa al segundo trimestre y el PNC. Moi ben. Rogos a preguntas. Benega. A primeira pregunta é, tendo presente que antes do último proceso electoral para a elección da Corporación Municipal se tiñan centrado as obras de humanización da parte de atrás do edificio do Concello, aló polo maio de 2023 e atendendo que nos atopamos na quinta feira xoves 26 de setembro e dicer máis dun ano do inicio das obras, cando ten pensado o equipo de goberno deste Concello rematar este chamado proceso de humanización da zona de referencia? Hoxe mesmo, ainda estando o secretario máis a interventora adiante, o contratista se lle dixo que para a semana que ven non ven a rematar as obras, que se lle vai a rescindir o contrato e as actuacións que resulten oportunas como non volver a contratar máis hasta para, polo menos durante un período de tempo. É dicir que, efectivamente, como comprenderá, vostede fai queixa deso, eu tamén, evidentemente, ainda hoxe mesmo, xa o fixamos a semana pasada, que o secretario é máis interventora adiante, pero agora, hoxe mesmo, lle volvín a repetir o contratista e a subcontratista de que efectivamente se rescindirá se para a semana que ven non ven a rematar agora. A segunda pregunta é, após de todas as queixas presentadas, as alegacións ao movimento veciñal que se deu en alguna parroquia do noso Concello, así como as propias alegacións presentadas en dúas ocasións polo BNG de Abegondo, podería o señor alcalde explicarnos en que vai a consistir o novo plan de numeración digital do Concello de Abegondo, xa que o anterior estaba inzado de grallas como consecuencia de un pexón que tamén presenta un feixe de erro? Vamos a ver, vou evitar comentar as súas, vamos a chamar, meteduras, pero, bueno, as súas cuñas que mete para que habitualmente suele utilizar. Vou apialas, non me vou a meter nelas. Simplemente decirlle que
o proceso de digitalización das fincas e máis das casas do Concello é un proceso que efectivamente con unha subvención, non sei de quen era de Agader, me parece que era, non? De Agader, que se consigue unha subvención de Agader e digitalizar todas as fincas e máis todas as casas. Para isto contratouse unha empresa que presentou un traballo e que, por certo, expuxo ao público, aínda que non tiña por que expoñerse ao público, expuxo ao público e logo despois vimos, en este caso, que os técnicos municipais, e máis, neste caso, tuven eu tamén presente, evidentemente, mandouselles ou ordenóuselles, independentemente de que houve no momento das alegacións durante o período ese, e ademais, como foi no verán, incluso se ampliou o prazo, a vista do que habían presentado dúas propostas. Unha, conservar a toponimia que había anterior aos números, dificultaba un pouco o que é facer novos números porque están seguidos, entón vai a empezar a haber que facer letras A, B, C e poñer no medio números para as fincas que hai agora cando se van as segregacións das fincas co plan xeral de ordenación municipal. Plantexaba esa dificultad, pero preferiuse para non modificar o que son as direccións de todos os domicilios, a dificultade, ainda que a empresa se ofreceu a cambiar os domicilios, preferiuse non polo cambio de toponimia, ni nada polo estilo, simplemente porque, efectivamente, os números implicaban cambiar as direccións e iba a representar un problema para os cidadáns, e optouse por esa primeira opción. A segunda era de que efectivamente era a través do plan xeral os núcleos, algúns deles pertenecían a distintas parroquias. A parroquia iba a seguir sendo a mesma, que a parroquia é unha división religiosa, pasa que, bueno, sei que lle meteu na cabeza a xente de que efectivamente iban cambiar de parroquia. Non cambian de parroquia, que a división religiosa non ten nada que ver ca división municipal ni cos rueiros de distintos lugares. E, polo tanto, vais a manter o mesmo, o único que vais a facer é un pouco máis dificultoso a hora de establecer a nova numeración das fincas que se vayan a ser construídas, pero vais a seguir mantendo os mesmos números, fundamentalmente, a mesma numeración, que era o máis importante, e vais a dar a cada veciño, e incluso, cando sexa o seu momento, aos novos veciños que veñan, un número onde vai a estar e aparecer, a parte do seu número, pois un código QR en onde se diga efectivamente onde está un escudo do Concello, onde está como se chama o sitio onde o rueiro onde está, e máis as características da vivenda, para facilitar fundamentalmente, en este caso, a labor tanto aos cidadáns, para a labor catastral, como para os técnicos municipais a hora de localizar unha finca ou un domicilio. A terceira. En consonancia coa pregunta anterior e após de termos demostrado en varias ocasións que o pexón ten múltiples erros e que estes condicionarán estudios posteriores que usen como base para a súa realización o Plan Xeral de Ordenación Municipal, falamos de erros nas delimitacións parroquiais, falamos de erros na colocación de rueiros, falamos de que non se respeta a toponimia que marca o nomenclator da Xunta de Galiza, mas alén diso, o propio Pexón, nunha páxina temos unha lista de entidades de poboación que en páxinas sucesivas xa non ten concomitancias coa primeira versión. Falamos tamén que no catálogo de patrimonio hai elementos situados en parroquias que non son as reais, falamos de elementos patrimoniais en catalogar, falamos de núcleos rurais tradicionais que non atenden á súa delimitación histórica como aparece no Bo Americano de 1956, e así un longo etcétera. Atendendo a todo o anterior e máis ao acontecido co plan de numeración digital, ten pensado a equipa de goberno iniciar un proceso serio e científico de corrección de grallas do actual Pexón, como xa dixera o señor alcalde no pleno de aprobación do plan xeral, onde o BNG se abstivera avisando, entre outras cousas, destes múltiples erros? Entendo que as grallas son os erros, e que eu aquí o das grallas non emprego, e, polo tanto, ese linguaxe tan científico eu non teño capacidade intelectual para expresarme nel. E dicirlle que efectivamente o urbanismo está intentando recabar todos aqueles erros que hai, que non podemos facer un pleno por todos os erros que hai, e cada ano facer plenos por erros, porque evidentemente o urbanismo ten bastante máis que facer, non este, senón o da Xunta tamén, que é estar constantemente con esta mesma historia. Evidentemente, claro que sí, que lle trasladaremos, para iso está
o equipo de urbanismo apuntando neles, tan pronto como teña rematado, traeremoslo en pleno, someteremoslo a consideración e mandaremos os erros que hai para lá. Pero mire vostede, voulle contestar. Ben, mire, aquí ao lado temos concellos que levan hasta 30 anos para facer un plan xeral. 30. Poñolle como exemplo, senón 20 moitos, como pode ser Culleredo, como pode ser Cambre, como pode ser Betanzos, como pode ser Bergondo, hasta 30, ou Arteixo. Non é fácil de facer un plan xeral. Evidentemente non é nada fácil. Facer un plan xeral ten moitas dificultades, evidentemente. E a única maneira que hai é de facelo dentro do posible, que evidentemente erros cometémoslo todo o mundo, incluso os arquitectos que o fan ou os técnicos que o fan. Pero, bueno, de humano é cometer erros, e se hai algúns erros que efectivamente se deben de corrixir, todas esas letanías que vostede dice de cambiar os nomes rueiros e todo eso, vamos a ver, moitas veces é incompatible unha ordenanza urbanística con manter os rueiros. Pois terá que separarse unha cousa da outra. O Torrente, que pertenece a 3 parroquias, Cabanas, aí Jairo, ou naceu ali, polo menos, ten 3 parroquias, a día de hoxe son 3 parroquias, pero iso non quere dicir que Torrente, a Peja ou que é Vilar vai a ser de Cabanas, non? Seguirá sendo. Pasa que, se se quere que as fincas vayan para construir, hai que unir, non podes acoller e separar un rueiro e decir, agora separo este cachiño e voulle chamar de outra maneira. Non se pode facer desde un punto de vista urbanístico. O dito, tan pronto como o equipo de urbanismo técnico teña os erros que considere oportunos, traerémoslos a pleno e vostede terá a ocasión de opinar sobre eles. 4. Como todos e todas sabemos, é responsabilidade da equipa de goberno o mantemento e cuidado da rede viaria do noso territorio, que é de competencia municipal. É por isto que as estradas e camiños deben cumprir uns mínimos para que poidan ser usados pola veciñanza con seguridade. Atendendo a isto, ten pensado a equipa de goberno darlle saída cara a estrada AC 542 ao camiño que vai dende a igrexa de Montouto até Campo do Monte, e que a propia concentración parcelaria de Montouto Folgoso, realizada nos últimos anos da década dos 70 do século pasado, marca como saída a esta estrada? Tamén preguntando pola pista que vai hacia a casa de a súa familia. Bueno, pois trasladareille por petición súa, non sei se hai. Non, xa sei que non creo que se xa por intereseu. Trasladelle ao equipo da Alicia e algo feito, e senón que, oye, pois que amañen a... Ahora, a salida comarcal 542, e yo vou a explicar eu no seu momento. Xo intentáramos fai anos dúas cousas. Unha, ampliala, cuestión que don Jesús, xa lle vou adelantar, pero de calquera forma voulle dicir ao equipo dali que... Bueno, non sei se o coñece, pero explico eu porque conozo a veciñanza toda dali, por se non o sabía, si a coñezo. E non foi posible nin ampliar a estrada por motivo da veciñanza, de que non deixaba ampliálo salvo que expropiáramos, e a salida que hai alá a pasar a casa de Graña para subir para arriba, que saiba vostede que aquelo non nos deixou na comarcal 542 tal e conforme quedou. Pero, non obstante, por favor, dígalles ao equipo de tal que atendan o rogo a pregunta de don Blandino para a casa... Eu son consciente de que a nivel de... Que máis quere que lle diga? Eu son consciente de que a nivel de vehículos é imposible salir. Pero a nivel peonil sí se pode facer e evítalle a xente que vive por ali ter que dar a volta á iglesia. Isto, home, outra cousa non merecerá, porque o concelleiro me merece que o camiño que vai para a súa casa ou a casa... Non, o concelleiro non lle fai falta, é que o concelleiro chega perfecto. Digo eu, veña. Quinta. Xa hai uns meses o BNG trouxo a este pleno unha moción para intentar que 2 árbores singulares do noso Concello entrasen no catálogo de árbores enlleiras da Xunta. Tal moción foi rexeitada pola maioría absoluta do PP de Abegondo. Por desgraza, unhas semanas despois, aló, por mediados de xuño, asistimos con pena e tristura a unha nova que sae na TVG onde informa do Deus a sobreira ou corticeira milenaria de Vilacova. Mais unha vez asistimos ao esmorecemento do patrimonio natural e singular do noso Concello.
por, entre outras causas, a inacción das autoridades municipais. Con respecto a isto, ten pensado a equipa de goberno do noso Concello encetar algunha acción de protección e cuidado destas árboles singulares que aínda hai no noso territorio? Falamos do eucalipto de Bordel, os buxos tamén en Bordel, o carballo de Sampaio en Vilacova, as oliveiras do Adro de Cabanas, os castaños da Igrexa de Sarandós, a nogueira de Campo do Monte, o carballo de Limiñón, etc. Ten pensado facer algún catálogo de ámbito municipal onde se vaia recollendo a existencia destas árboles singulares aberto á colaboración cidadá? Pretende a equipa de goberno presentar algunha destas árbores para que formen parte do catálogo de árbores senlleiras de Galiza e consigan un grado de maior protección? O que lle prego que, como todos temos o mesmo dereito, neste caso xa non é polo tema das mocións, a facer as preguntas correspondientes, si ten moitas máis que máis presente por escrito e contestaránse no próximo pleno. Vostede non pode ter a historia de ter ser a única persona que fale prácticamente nunha sesión plenaria. Os demais podémoslo respetar, pero chega un momento en que nos cansamos, querido amigo. Por lo tanto, si pode ser, si hai que facer xa se lle mandará ou estudiará o tema de facer eso que dixo vostede dos árboles ou non sei que. Ao mellor igual o árbol ese que pena que caera aí na tal, pois ao mellor igual caía o mesmo, salvo que lle puxéramos ali unhas estaquiñas, pero bueno, vamos mirar a ver se as estacas non cae. A min, por certo, o dono do árbol é un ingeniero agrónomo, e se soupera algún remedio para que non caera, creo que o sujetaría de alguma maneira, pero non tuvo solución. Pero bueno, independientemente deso, por favor, o resto das preguntas trasladellas ao señor secretario e seránlle respostados no seguinte pleno. Hai un rogo. Por favor, xa había máis preguntas, claro. Bueno, pois trasladellas aquí ao secretario. E o secretario despois xa se contestaremos no seguinte pleno. De todos os xeitos, eu só teño que dicir que todos os partidos teñen dereito a traer as preguntas e as mocións que queiran, Non, perdona, todos os membros da corporación, Sí, pois vostede imagínese que o tempo que emprega vostede que empregar a cada un dos concelleiros. Cree que é razonable? Cree que é razonable? Poderíamos estar aquí escoitándonos uns aos outros, expoñendo todas as letarías e literaturas que consideren oportuno cada un. Home, por un pouco de respeto á sesión plenaria non o facemos, ou non o fan. Agora, o único que lle estou dicindo, porque xa non é unha queixa miña, é queixa dos membros da corporación que a vostedes non lle din por educación, pero eu sí teño a obriga de decirlo porque me están trasladando. De acordo? Siga, corrobo. O rogo é pedir que se cambie un espello de incorporación na parroquia de Mabegondo cerca da gardería en frente á casa de Chelís. Petición que nos traslada a veciñanza. Onde dis que? En frente da casa de Chelís. Que se cambie un espello de incorporación. En frente da casa de Chelís. A min traslada cerca da gardería en frente da casa de Chelís. Mira... Probablemente este a solito no Concello, igual que chegou a ti, chegaría seguramente ao Concello de Registro, que sería o normal. Home, en frente da casa de Chelís hai un muro, logo depois hai unha pista que vai para a casa de Franco. Franco, me refiero a Franco, Franco non ten ali ninguna non vive ali ningún Francisco Franco. Digo que miro, eu non me dou de conta de que haxa ningún... Home, o único que pode solicitalo é Chelís, ou a muller, ou a filla. E non creo que Chelís te dixera, se pode asegurar. Non creo que Chelís fora asunto a ti. Outro calquera pudera ser, pero Chelís non. Moi ben, trasladas o rogo. Señor concelleiro do Partido Socialista, don Jairo Bello. Fixemos no anterior sesión, penso que foi na xa na penúltima, que solicitamos que se nos enviase os resumes trimestrais o máis amplios posible, coa maior información posible, e, bueno, volvemos a recibilo outra vez un pouco esquematizado. Non sei por que antes recibíamos, prego un pouco de respeto, casi é a primeira vez que falamos os do grupo do PSOE.
En general, a min gustaríame que isto, bueno, a nós é algunha opinión conjunta que nos, pois que se levara de outro xeito, é dicir, máis respeto entre todos, máis, non sei se hai que acotar o tempo de intervención de cada membro ou non, ou se se pode regular ou non, pero sí que considero que debemos ser o exemplo un pouco da veciñanza que nos elixiu. Entonces, tanto en tempo como en formas, a nos gustaríanos que isto fose de outra maneira. É a miña opinión. Pero, bueno, ao que iba, perdón pola interrupción. Toma nota do que dice o... Perdón pola interrupción, que non tiña que ver coa pregunta. O tema é, nos solicitamos que se nos enviase o máis ampliado posible. Antes recibíamos documentación, creo que era, bueno, a veces de documentos de 300 páxinas que viña todo moi pormenorizado, nos facilitábamos a nosa labor de oposición, de ver realmente a que se dedicaban moitas das partidas que están aprobadas, etc., ou outras que igual tiñamos que preguntar na sesión por que se debía ou a que se debían. Agora recibimos o que recibimos todos, todo moi esquematizado. Non sei se iso se pode cambiar para nós poder facer o que vos estaba comentando. De que estás falando? Dos decretos. Dos resumos que se nos envían que non temos a información como nos gustaría. O listado dos decretos, é ese o tema? Sí, había listados de decretos e había resumes trimestrais máis ampliados. Secretario, envíolle un documento como que tiñamos Envíe similar. o documento... Os decretos iban todos tal cual. Outra vez igual foron con resumo ou algo así, pode ser, eu recordo. Vai un listado da resolución. Bueno, que che mandan o que mandaban antes e punto, venga. Outra cousa, aparece nese resumen trimestral, aparece un decreto de prolongación de permanencia no servizo activo dun funcionario. En base a que se toma esa decisión? Pois vamos a ver, se toma a decisión e que efectivamente se considerou, solicitou por escrito continuar, porque ten dereito, se concede, a continuar de momento é único que temos como secretario e interventor en funcións cando falta o secretario e máis a interventora, mentras non teñamos outra persona que o poida sustituir, consideramos que efectivamente de momento debe de estar e vai estar un ano máis, salvo que se queira marchar, que mellor igual se marcha. Tiene derecho, é un dereito que ten un traballador, non é que sea un capricho noso ni nada por estilo, é un dereito que lle compete a calquer traballador que queira continuar chegados aos 65 anos en todas as administracións. Hai prevista algunha actuación para executar ou estudiar a posibilidade do saneamento en Montouto? Vamos a ver, con respecto ao saneamento de Montouto, nós xa temos feito un estudio que fixo evidentemente o ingeniero municipal. De feito, eu estuve ali cos veciños xa fai un tempo, e de continuar de ir para unha depuradora a facela en Cabanas. Feito que en estes momentos estamos tratando xa de comprar e facer o proxecto da primeira fase ali. O que ocorre é que en Montouto hai un problema que efectivamente é demasiado extenso e ao mesmo tempo tamén o custo que hai de momento, polo menos polas peticións que había, supoñían aproximadamente unha imputación por vivenda de 35.000 euros cada vivenda. É moi caro para poñer en marcha, é dicir, 35.000 euros por vivenda é unha barbaridade para poñer o saneamento en Montouto. Estamos estudiando outras posibilidades, de feito en Cabanas si se vai a facer, ou polo menos témolo previsto tan pronto como poidamos, temos agora, aprobamos, foi unha exposición pública o daqui do Asadiño, o seguinte que vamos a estudiar é o tema de Cabanas, a facer a mini depuradora, unha depuradora de macrofitas como a que hai en Xuanz, en Cullergondo, ou a mesma que hai en San Román. Pasa que o tema do saneamento, igual que moitas outras cuestións, son complicadas. De SEPA, que tamén estamos á espera, e pedixe unha cita coa presidenta de Augas para que o proxecto que xa temos rematado na última fase do que hai en Crendes, que é a marxe esquerda baixando hacia
hacia o pantano, de que efectivamente estamos á espera de que nos den o ok a ese proxecto que xa foi exposto ao público e informado favorablemente por as distintas administracións. Unha última consideración. Agradecemos desde o noso grupo que se tuvera en conta o arranxo do parque infantil. Vimos que estaba cos elementos todos recentemente postos, eso querémolo deixar a constancia. Hai prevista algunha actuación con respecto a esas instalacións, infraestructuras? Vamos a ver, eu creo... Quero dicir, ampliación ou... Eu, dende logo, estou completamente de acordo de que é mellor ter un parque municipal ben axeitado e ben considerado con todos os todos os xogos que sean necesarios, que andar poñendo xogos por aí, porque ao fin e ao cabo si que pasan os rapaces de unha determinada edade, pois quedan invalidados. Entón, agradecerlle a súa preocupación polo tema este, que efectivamente nós sabíamoslo, pero tamén atendemos a súa preocupación e arranxarnos, están arranxados, non? Ademais que non son baratos de arranxar, porque teñen que ir cunha determinada marca, homologada, son carísimos. Non obstante, eu sei ter dado órdenes efectivamente aos técnicos de que é unha posible ampliación. Estamos agora arranxando o tema do centro de saúde, temos coa previsión para o ano que ven, temos que facilitarlle os accesos ás comunicacións dos servicios e ao mesmo tempo o aparcamento, e despois poderemos unir unha parte máis a outra e ao mellor igual ampliar o parque á parte onde se vai quedar po ano que ven o centro de saúde, ou polo menos esa é a previsión que temos. Agradecemoslle que efectivamente en este caso concreto se preocupe por eso, que son necesidades que efectivamente son dos ciudadanos, non como a outros que perdonadme, Molandino, pero eu sinto de verdad, pero os israelitas son esos de Hamas e as minas están moi ben, pero creo que hai outras preocupacións bastante mellores. Levántase, é máis que lle preocupa máis aos ciudadanos, levántase a sesión. Bo día.